Tarde baixa, tardiña baixa. É unha expresión bonita que teño que confesar que eu aprendín tarde. Aprendina nunha canción religiosa que fala da tardiña baixa da vida, pero o significado aparece bastante claro. Eu vou explicar con unha anécdota que me pasou dos meus tempos de estudante, cando eu estudaba grego, que por certo estudei con moito cariño, e os gregos teñen unha expresión moi bonita que é orthros bacis, que é aurora profunda. E eu recordo que fixera un exercicio escolar explicando por que dicían esos gregos. E era claro, nun momento en que se pensaba que o sol xiraba en torno á Terra, a aurora aparecía desde debaixo da Terra, polo tanto, cando estaba empezando, o sol estaba moi abaixo, polo tanto, era aurora profunda. Claramente, a aplicación ao noso caso é clara. Se falamos a tarde baixa, a tardiña baixa da vida, pero a tarde baixa, normalmente, é que estamos pensando, efectivamente, que o sol está baixando e, polo tanto, a tarde está caendo, outra expresión que é semellante a esta, e entón a expresión claramente ten un significado poético, unha aura bonita, e que responde moi ben o que quere dicir a frase e a palabra. E ao mesmo tempo paga a pena pensar o importante que é esta comunicación dos idiomas. Cando as experiencias humanas responden a cousas comúns en toda a vida, pois idiomas tan distintos, polo menos no tempo e no espacio, como pode ser o grego clásico e o galego actual, pois poden coincidir nunha expresión que ademais non é totalmente idéntica, pero é claramente simétrica. Aurora profunda, porque o sol aínda está saindo de debaixo da terra, e tarde baixa, porque o sol está poñéndose, está caendo para debaixo da terra. O idioma, cando se estudia así, realmente ten leccións, resulta moi bonito, e por iso agradezo esta pregunta que fixeron, porque nos axuda a comprender aspectos bonitos, poéticos e profundos da lingua.